Imos continuar logo introducíndonos nos hardware dos sistemas informáticos. Xa vimos, fixemos unha introducción, falamos dos sistemas de numeración. Non vamos a meternos con temas de electricidade electrónica, penso que isto excede as nosas competencias. Imos empezar a falar dos conectores para periféricos, vale? Antes de nada, temos que falar das placas NAI, as placas base ou motherboard, vale? Xa, as mencionei en vídeos anteriores, pero, ímolo ver un poquinho máis en detalle neste momento, vale? Os componentes, como o seu propio nome indica, é o componente troncal. Sobre o componente sobre o cal se instalan ou se acoplan diferentes componentes ou dispositivos do PC, vale? Aquí tedes unha imaxe, por exemplo, que sería unha placa base típica, vale? Seguro que moitos de vos xa, tivetes en contacto con algunha ou vistes algunha vez, ou, é a primeira vez que a vedes. Xa iremos vendo cada un dos componentes, así que tampouco merece darlle moita importancia saber ou non saber o que ten, vale? De momento nos centraremos nesta parte de aquí, que sería a parte traseira, vale? Neste caso non podemos deducir que é a parte traseira, porque isto é unha placa horizontal, vale? Con chips, con conexións, con diferentes elementos, e non sabemos moi ben cal é cada unha das partes, nin cal é a orientación, pero, se collemos unha caixa, pois aquí temos unha, isto sería unha caixa, un ordenador, co botón de encendido, etc. Pois se collemos unha caixa, podemos ver, isto sería, como digo, a parte dianteira, que inda que ten conectores, non nos imos centrar neles. Se collemos a parte traseira, esta sería a placa base. Se vos fixades, aquí aparecen os conectores, vale? A placa iría pousada neste lateral da caixa, vale? É dicir, neste caso estaría perpendicular ao chan, vale? E aquí temos os conectores, non? Pois, como vos dicía, imos nomear os conectores máis importantes. Algún deles xa non se utiliza, pero, convén que os teñamos ben presentes, convén que os podamos recoñecer, vale? Comezaremos entón, polos conectores. Estes coñecíanse como mini-DIN, PS2, vale? Se utilizaban para o rato e para o teclado. Había un estándar, máis ben unha convención que dicía que o verde era do rato e o violeta era do teclado, podedelo ver aquí, o verde do rato e o violeta do teclado. Estes son conectores que xa están en desuso. Podedes atopar algunha placa que ainda os leva, pero, isto por temas de retrocompatibilidade, aínda que, co tema co pulo dos teclados mecánicos, que volveron outra vez a estar en boga, porque volveron a poñerse de moda, pois hai placas que volven a traer este tipo de conectores, pero, quedavos aí de curiosidade. Vale, despois temos o DIN, que era para placas xa de formato antigo, para placas AT. Se utilizaba para o teclado, este sí que está totalmente en desuso, era un poquinho máis grande, Pasamos despois ao porto LPT, vale? Este porto utilizábase, esta placa, por exemplo, non o trae, este porto utilizábase para conectar a impresora ou escáner ou multifunción, vale? Hoxe en día a maioría destes dispositivos se conectan a través de USB ou ben por rede, vale? Despois temos o porto serie, vale? Xa totalmente en desuso. Temos conectores para infravermellos. Aparecen os famosos os USBs, vale? Tanto o USB na súa versión 2 como a versión 3.0, 3.1 ou a última que é a 3.2. Tamén temos o conector USB tipo C, vale? Que é un tipo USB, o que pasa que cambia bastante o que sería a morfoloxía, vale? Aquí vedes aquí estes serían os USBs, neste caso estaríamos falando de USBs 3.0, neste caso USBs 2.0, vale? Estou supoñendo, vale, en base á cor que teñen, pero, sería interesante revisitar o manual da placa. Temos tamén portos como Firewire ou IE Cubo, vale? Que,
bueno, utilizado para temas de multimedia, cámaras de vídeo, etc. Temos tamén o Thunderbolt, son portos que, bueno, estéticamente pode costar recoñecelos, pero, bueno, a súa funcionalidade é bastante diferente. Aparecen tamén os eSATA e o SSATA-P para conectar discos duros de tipo eSATA e SATA-P, valga, bueno, en cada un dos casos. Bueno, estes son menos comuns que os atopedes en placas, pero, bueno, polo menos nomealos, vale? Aparece o conector de rede, o RJ45, que aquí o tedes, vale? Conector típico de redes para redes locais, TCP/IP. Temos os conectores de audio, vale? Os típicos, os jacks típicos que teríamos aquí, vale? Que, bueno, hai unha especie de convención tamén, que o azul a línea de entrada, o verde de saída e o rosa o de micro. Bueno, tamén temos as súas versións, as súas vertentes en digital, vale? Pero, bueno, máis común é que as placas, pois, adoite entrar, non sei, que leven unhas tarxetas de son pois máis profesionais ou máis completas. O normal é que as tarxetas integradas, as tarxetas de sons integradas nas placas, leven este tipo de conectores. Que máis? Bueno, o antigo dispositivo, este no meu, pero, bueno, xa está en desuso. Antes conectábanse os joystick por este tipo de conector, que era moi similar ao conector de tipo serie, pero, bueno, a día de hoxe xa con todo isto vai por exemplo, por USB, xa ou inalámbrico, ou sen fíos, etc. Aparecen agora os conectores de vídeo, teríamos o VGA, o antigo VGA, que sería este de aquí, vale? Bueno, as súas evolucións, estas é un conector analóxico, as súas evolucións, pois, tanto como DVI, como DisplayPort, vale? Vemos aquí, bueno, neste caso, teríamos aquí, eu penso que isto sería un HDMI, había que velo, tamén esta perspectiva non é que nos dea moitas pistas, pero, bueno, ten toda a pinta, está situado nunha ubicación cercana ao VGA, podería ser HDMI, pero, repito, isto hai que acudir sempre ao manual da placa. Despois tedes máis conectores de vídeo, pero, bueno, vídeo e audio, como RCA, etc. Ese vídeo, o máis importante, bueno, que traen casi todas as placas, ainda que cada vez máis a tendencia a utilizar DisplayPort, porque dá un poquinho máis de prestacións, pero tanto HDMI como DisplayPort, fixadevos que son moi similares, vale? A diferencia é que este ten dous lados como en ángulo, vale? Este en ángulo recto, este non, e este non tería ningún lado de abaixo en ángulo recto, vale? Tedes aquí un exemplo, vale? Do que acabamos de falar, e aquí, bueno, o mismo, tedes exemplos algo máis modernos, podedes ver, inda que é un gráfico, non é un caso real, como este caso, pero, bueno, é totalmente recoñecibles, vale? Podedes ver calquera destas placas, podes botarlle un ollo e aparecen a maioría dos conectores nomeados, vale? E con isto daríamos por finalizado a parte de conectores, pero lembra de que cando falamos de conectores serían os componentes, vale, do panel traseiro, que se lle chama, os elementos aos que eu conectarei, pois, os diferentes periféricos. Despois meterémonos cos componentes da placa base, que serán, pois, eso, o socket, os slots de memoria, etc. Pero eso xa o veremos.